O obxectivo de Cousas de Raíces, impulsora do proxecto en colaboración con diversas organizacións como a ADEGA e a CIGA, é alcanzar ou mesmo superar as 10.000 sinaturas necesarias para a presentación dunha iniciativa legislativa popular no Parlamento que permita o desenvolvemento de políticas agrarias e forestais en defensa do bosque autóctono. A futura lei centraríase en 3 liñas de traballo que buscan facer fronte aos incendios forestais: a ordenación da superficie forestal controlando a proliferación de especies pirófilas como o eucalipto, favorecendo a conservación do terreo agrario, o incremento das medidas de prevención dos lumes e a conservación das especies autóctonas nos bosques galegos. O que non pode ser é que na Galiza cada vez o noso monte natural, a nosa superficie, o noso arborado autóctono e os ecosistemas vinculados a él, que son ecosistemas ricos tanto no mantemento de especies forestais, vegetais como animais, cada vez teñen unha superficie máis pequena e o que son, insisto, montes desordenados de eucalipto cada vez avance máis. Por lo tanto, o primeiro que tería que facer unha xestión do monte sería a protección dese arborado autóctono, non? E máis alá da xestión privada ou pública do monte, a nos parece que o goberno galego tería que defender este arborado autóctono, non? Despois, a respecto da titularidade do monte, a nos parece que habría que incidir en toda esa superficie forestal que a día de hoxe nin se coñece quenes son propietarios, nin se coñece onde están os donos, que está nun absoluto abandono e que eso non pasa en ningún país civilizado do mundo nin ningún outra superficie. Aínda que xa se teñen recollido numerosas firmas, a ADEGA e a CIGA desenvolverán nos próximos meses varios actos informativos na comarca para dar a coñecer esta iniciativa. A recollida de sinaturas o próximo mércores, día 21, no Mercadillo da Pobra do Caramiñal, non? Continuando coa esta liña de recollida de sinaturas, o día 6 de marzo estaríamos no Mercadillo de Boiro, que é un martes, e en Noia o día 15 de marzo, xoves, e en Ribeira o día 17, sábado.